Despois de sete reunións non houbo avances nas negociacións pro novo convenio colectivo no sector do comercio da alimentación da provincia de Pontevedra. Denunciar la actitud por parte de la patronal que se sienta a la mesa negociadora del convenio del comercio de alimentación de la provincia de Pontevedra, que no da arrancado y da unas muestras de pasividad absoluta, ¿no? O incremento salarial é, segundo explican dende UXT, o principal atranco. A súa é a proposta máis alta, 1.600 euros lineais anuais máis, equivalentes a case un 11% na categoría de dependente. O que buscan é recuperar o poder adquisitivo perdido nos últimos 3 anos. En este último convenio se nos pidió responsabilidad y sensibilidad dada la situación que se estaba padeciendo y así lo tuvimos. Así la manifestamos y así se firmó el convenio finalizado en el año 22. Lo que no vamos a seguir haciendo es siendo las hermanas de la caridad para que estas empresas sigan engordando sus cuentas de explotación y no compartan, no repartan absolutamente nada de sus beneficios. Outra das demandas do UXT é que se limiten os pactos de horas complementarias. A día de hoxe poden aumentar ata nun 60% os contratos parciais. Estes son xeralmente a 20 horas semanais e afectan na súa maioría ás mulleres que traballan no sector. Lo que hacen es los famosos pactos mínimo 30, máximo 60, para ampliar las jornadas con el pago del hora por hora, ¿vale? Es un subterfugio, para nosotros es un subterfugio del tema de la hora extraordinaria. ¿Qué ocurre? Que las utilizan cuando les da la gana, sin el aviso preacordado, de hoy para mañana. O sindicato tamén criticou a actitude da CIG, que acusan de desmarcarse da postura dos outros tres sindicatos, UXT, Comisións Obreiras e USO, que forman parte da mesa de negociación. Acusan a plataforma nacionalista de buscar un convenio galego que, aseguran dende UXT, suporía a perda do plus de antigüidade que se mantén na provincia de Pontevedra.